Bo día a todas e a todos. Como xa nos ten acostumados este goberno, pois non presenta os orzamentos en prazo segundo marca a legislación. Xa sabemos que este alcalde o que diga a legislación e a lei lle dá igual, e crese por encima delas, o xa non lo ten dito en algún pleno incluso. Dende o BNG creemos firmemente na función que cumpren os orzamentos das administracións públicas, que son os que marcan a liña política e as prioridades dun equipo de goberno para o ano seguinte. Neste Concello os orzamentos non cumpren esa función, porque a estas alturas xa terían que estar presentados e, como nos ten acostumbrados, faraos pois alo polo verán. Iso o único que nos fai é que sexa unha dación en contas do que xa ten investido ou do que xa ten previsto, as partidas que xa ten previstas gastar durante o que quede de ano, que normalmente se as presenta en agosto, pois suele ser eso, setembro, outubro, novembro e decembro. Os concellos sabemos que teñen unha serie de competencias propias, según nos marca a Lei Reguladora de Bases de Réxime Local. E sobre estas competencias son as propostas que nos lle facemos nesta moción para que inclúa nos orzamentos do 2025. Ao presentar os orzamentos no BRAN non se nos dá opción aos grupos da oposición a facer propostas ou a traer emendas, pois, como decía antes, son partidas que xa están normalmente executadas. O señor alcalde nos dito moitas veces, e tenonlo demostrado neste pleno tamén moitas veces, que as propostas que nos traemos di que non son realistas porque non son propostas que coñezamos ou que a veciñanza demanda. Neste caso, o BNG, como o BNG sempre traballa a prol de melloras para o Concello de Outeiro, decir que estas propostas si son propostas que lles afecten aos veciños de Outeiro. Temos por costume ter sempre propostas en positivo. En esta ocasión facemos 7, que evidentemente poderían ser moito máis e que seguramente falten moitas máis das que traemos aquí. Neste pleno temos falado moito sobre a planificación do saneamento, mas consideramos que para ter unha boa planificación debese ter un estudo técnico-económico sobre o que nos costaría facer ese saneamento. O Concello de Outeiro de Rei é un concello moi grande, ten moitas parroquias, ten moitos núcleos e é evidente que non se pode chegar a todos ao mesmo tempo, nin darlle ese servizo a todo o mundo pois nun prazo curto de tempo. Pero sí que se pode ter, como dicía, un estudo para saber os problemas técnicos que hai en cada núcleo para poderlle facer chegar ese servizo e así poder resolvelos e poder saber cando poderá chegar ese saneamento a eses núcleos, porque desta forma tamén poderían saber os veciños cando tiñan ese servizo e en que momento poderían contar con el. Outro servizo que para nós é moi importante para o Concello de Outeiro e para a cidadanía de Outeiro é imprescindible o centro de día. Temos un centro de día que se anunciou que se iba a facer, temos unhas obras, entendemos que é unha primeira fase que está rematada, temos un edificio rehabilitado, pero temos un edificio rehabilitado que se non se lle dá uso vaise deteriorar, co cual vai haber que gastar máis cartos noutra próxima rehabilitación. Por iso pedimos que se inclúa nos orzamentos ou que se teña en conta desde o equipo de goberno pois a finalización dese centro de día, que se dé un plazo para poder abrilo, porque hai moita veciñanza de Outeiro que está pedindo ter ese servizo xa porque o demandan, porque é un servizo que necesitamos nun concello que está bastante embellecido. Tamén somos un concello, como dicía antes, somos moi grandes, somos un concello con 27 parroquias, somos un concello que temos un patrimonio cultural moi importante. A falla dun plan específico de protección, que é o que pedimos nesta moción, e o abandono por parte do equipo de goberno, produciron neste concello numerosos atentados patrimoniais, como pode ser a desaparición da Cruz do Albardeiro, o deterioro das torres de Sobrada e de Taboi, o Castro de San Clodio ou a capela da Nosa Señora de Bravos, que son exemplos da desidia que este concello mostra hacia todo o que teña que ver
coa nosa cultura. O arranxo do centro de saúde, o estado de abandono das estradas e das cunetas e a tardanza, sobre todo na primavera, en desbrozar esas cunetas, a rehabilitación de vivendas para incentivar a regeneración da vivenda, porque danos a impresión, non, é unha realidade de que este Concello vai como a dúas velocidades, como se houbera dúas partes do Concello. Como decimos os que vivimos en Outeiro, a veciñanza da outra parte do río parece como se estivera esquecida. Ali non chegan casi servizos e a xente síntese como un pouco abandonada. Entón, unha das solucións para ter máis poboación nesa parte do Concello, dado que é unha parte que ten unhas vivendas con unhas estructuras maravillosas, sería facer unha planificación de rehabilitación de vivenda. Propostas temos máis, e estas son algunhas das que neste momento traemos para que se teñan en consideración e se inclúan neses supostos orzamentos que terían que estar presentados neste momento. Para rematar, só quería decir que lembrar que neste Concello debatimos propostas deste Concello, neste pleno, debatimos propostas deste Concello. Non falamos nin de outras administracións nin de outros concellos, que exemplos temos para todos os gustos que queiramos. Como pode ver, e como lle decía, as nosas propostas son centradas en Outeiro, xa que nos dice que moitas veces as propostas dos BNG non lle gustan, mas son propostas que a veciñanza pide e que son propostas para mellorar os servizos neste Concello. Estúdias, inclúas, e xa non digo que nos orzamentos, porque xa sabemos que ata o verán non os vai tratar, pero polo menos traballe sobre elas para o vindeiro ano. Nada máis.